Agradezo ás persoas e institucións a confianza depositada na miña persoa para meu nomeamento como valedora do povo. Este nomeamento é unha gran honra e unha gran responsabilidade que afronto con paixón, vocación e profesionalidade. Nun sistema democrático, todas as institucións deben tender a ese fin de recoñecemento, tutela e promoción dos dereitos das persoas. Pero cando todos os trens xa pasaron, a valeduría do povo é o derradeiro tren, especialmente para as persoas máis desfavorecidas. Asumo o compromiso de traballar pola ciudadanía galega dentro dos ámbitos das miñas funcións, facendo do feminismo seña de identidade da institución, de loitar contra as formas contemporáneas de escravitude, contra todas as formas de discriminación, atender as persoas máis desfavorecidas, de promover os dereitos dixitais das persoas, de promover o dereito fundamental a institucións fortes e sólidas e o dereito ao medio ambiente e á sustentabilidade. É unha institución con carácter aberto dende o punto de vista da transparencia e da accesibilidade dos cidadáns, o que fai necesaria unha labor de divulgación e impulso para dar a coñecer o funcionamento interno da institución e o alcance dos dereitos, pois só aquilo que se coñece pode se exercer ou pode se reclamar. Así pois, o meu compromiso é traballar nos vindeiros 5 anos pola ciudadanía galega dende a institución da valedoría do povo, o que, como xa dixen e volvo a reiterar, constitúe para min unha gran honra e unha gran responsabilidade que afronto con paixón, vocación e profesionalidade.